Tres asociacións veciñais unidas por obxectivos comúns. As agrupacións de Faxil de Sobradelo e a plataforma Vilaxoán Experta alíanse para reclamar ao Concello de Vilagarcía diferentes melloras nas súas zonas. O obxectivo é formar un fronte común. Pois a importancia é porque facer forza común, máis que nada porque a todos temos o mesmo problema, simplemente repartidos xeográficamente, pero a problemática é a mesma. As asociacións mantiveron o sábado a primeira reunión. Nela acordaron presentar no Concello un escrito coas súas principais preocupacións. A máis importante é a seguridade viaria na avenida de Cambados. Pola petición de un semáforo, de unha circulación axeitada, dun regulamento, dunha sincronización ca entrada de Ameixeiras para Miramar, así como todo o tratado o tratamento de pasos de peóns que hai de aquí hasta o Freixo, hasta aí arriba. Outra preocupación común é o mal estado das tubaxes de saneamento. Sino tamén o tratamento dos pluviais, dos saneamentos, que están... Isto é unha zona moi abandonada nese sentido, rebe agua por todos lados e necesitamos unha solución. Ademais destes puntos principais, dende as asociacións tamén preparan reclamacións relacionadas co estado da oficina de correos, do banco e dos centros educativos, pero especialmente polo futuro do centro médico. Entón, nese sentido, estamos preocupados, porque para nós é un servizo que temos aquí, nunha zona do que podemos depender perfectamente. Somos xente moi maior, entonces, canto menos se desplace, moito mellor. E quen di eso di correos, di a banca, di todas estas cousas, que como na zona necesitamos que haxe servicios nese sentido. As asociacións piden ao Concello que comece xa a realizar melloras na zona. Queremos que saber, de alguna forma, como podemos artellar no tempo arranxos, empezando polos máis complicados, os máis necesarios, e traballando todos, pero con unha lista, o sea, con un calendario de traballo, nada de boas palabras. No escrito tamén reclaman ao Goberno unha reunión o antes posible, mentres as agrupacións continuarán reuníndose para poñer en valor tanto as preocupacións comuns como as individuais de cada zona e planificar así as vindeiras movilizacións.